Acompañante. 0 horas, 0 minutos. ABC, órgano de difusión de la Asociación Benéfica y Cultural del Partido de Corcubión. Idea y producción, Daniel Alejandro Pasos. Producción general, ABC del Partido de Corcubión. Buenos Aires, Argentina. Hola, hola, ¿cómo les va? Programa número 86 de Radio ABC y como todas las semanas acá con ustedes. Hoy tenemos una entrevista exclusivísima con uno de los mejores escritores que tiene Galicia, que es el señor Luis Tosar, Luis González Tosar, un gran escritor que además tiene la particularidad de ser un gran escritor gallego, pero nacido en la quinta provincia, o sea, aquí en Buenos Aires. Es imperdible la nota. Además, un par de recomendaciones interesantes y, como siempre, la mejor música de Galicia. Nos vemos al final. Te tengo una invitación. El domingo 3 de octubre, desde las 13 horas, festejamos el Día del Orgullo Hispánico. Sí, señor, el Día del Orgullo Hispánico. ¿En dónde? Pero ¿dónde va a ser, amigo mío? En el ABC del Partido de Corcubión, en nuestra sede de Juan Carlos Cruz, 1871, Vicente López. Con la actuación de los Gavilanes de España, un menú para chuparse los dedos, lasaña, bondiola con guarnición, postre, bebidas y siempre alguna sorpresita que hay por ahí. Nos vemos, pasémosla bárbaro, bailando y divirtiéndonos como siempre en familia. Pueden reservar en el 115-618-7713, repito, 115-618-7713. No llamen a la sede porque todavía está en obra, ¿sí? Así que si Dios quiere, nos vemos ahí el 3 de octubre para festejar el Día del Orgullo Hispánico. Les mandamos un abrazo y los esperamos en nuestro querido ABC del Partido de Corcubión, en Juan Carlos Cruz, 1871, allá en Vicente López, el 3 de octubre, desde las 13 horas. Camino Gallego en Buenos Aires. Las entidades gallegas de la ciudad queremos invitar a sumergirte en la experiencia del Camino de Santiago, conociendo nuestra cultura, gastronomía, tradiciones y las entidades que conforman nuestra colectividad en Buenos Aires. Acompáñanos
en un camino por las entidades que los gallegos construyeron en la ciudad y disfruta de todo lo que tenemos para ofrecer. Al igual que en el mítico Camino de Santiago, iremos sellando credenciales de peregrino en cada punto del recorrido. Vos elegís cómo hacerlo y en qué medio, caminando, en bici, en auto o en medios públicos de transporte. Retira tu credencial de peregrino o peregrina en nuestras instituciones el mismo día del evento o en la delegación de la Junta de Galicia en Buenos Aires, que es en la calle Bartolomé Mitre 2550, a partir del día martes 20 de septiembre hasta el viernes 23 de septiembre, entre las 9 horas y las 14 horas. El sábado 24 de septiembre, a partir de las 14, podrás empezar el recorrido en cualquiera de los espacios que participan. Podrás participar de las actividades que proponen y luego continuar el camino. No olvides que deben sellarte la credencial para luego, a las 20 horas, acercarte hasta el Anfiteatro Niní Marshall, que es en la Costanera Sur, donde ahí finalizará el recorrido y habrá música y danzas para ver y también te estaremos entregando las compostelanas. Nos vemos muy pronto y las entidades que están participando en este momento son Sociedad Galega de Arantei, Villa Marín e a Perolla, que es en la calle Moreno 3281, acá en la capital federal, en el barrio de Valvanera. La Asociación Benéfica y Cultural del Partido de Corcubión, con su sede en Venezuela, 2164, también en el barrio de Valvanera. Asociación Civil Unión Residentes de Outes, en la calle Doctor Enrique Filoquieto, 1219, en el barrio de Constitución. El Centro Betanzos de Buenos Aires, en la calle Venezuela, 1536, en el barrio de Montserrat. La Asociación Residentes de Mos, de Mutualidad, Cultura y Recreo, que es en la calle Humberto I, 3061, en el barrio de San Cristóbal. Hijos de SAS, en la calle Suárez 236, en La Boca. Asociación Tuy y Salceda, en el barrio de Almagro. Masa 457 para ser más exactos. Centro Arzuano Meridense, que es en la calle Cochabamba 3245, en el barrio de San Cristóbal. Centro Galicia de Buenos Aires, que está en la calle Bartolomé Mitre 2552, en el barrio de Once. Centro Lalín, Agolada y Silleda de Galicia en Buenos Aires, en la calle Moreno 1949, en el barrio de Valvanera. Círculo Social Valmiñor de Galicia en Buenos Aires, en la calle Rafaela 4840 del barrio de Villaluro. Federación de Asociaciones Gallegas de la República Argentina y el Museo de la Emigración Gallega en la República Argentina, o sea, lo que es la FAGRA y el MEGA, que están en el mismo edificio, en la calle Chacabuco 955 del barrio de San Telmo. Y la Sociedad Parroquial de Vedra, Mutual y Cultural, que está en la calle José Mármol 760, en el barrio de Boedo. No se olviden de participar en este evento, que es algo espectacular. Yo se los recomiendo. Acuérdense, el sábado 24 de septiembre, a partir de las 14 horas, empiezan las actividades y se puede empezar el recorrido, como ya dije, desde cualquiera de las entidades. Acuérdense de ir a retirar lo que se llama la compostera y que se la vayan sellando para después terminar, como dijimos antes, en el auditorio Niní Marshall, la Costanera Sur, que a las 20 horas va a haber música y danzas y además se van a estar entregando las compostelas. Así que los esperamos y esperemos que no falten.
días, buenas tardes, buenas noches tengan todos ustedes. Un programa más de Radio ABC, como todos los viernes por la noche, desde aquí, desde YouTube, este rincón de Galicia del ABC del partido de Corcubión. Y hoy nos ponemos la gala, nos ponemos el traje largo, nos ponemos la pajarita, como quien diría, para poder recibir a uno de los escritores más importantes que tiene nuestra tierra, uno de los más premiados, uno de los más conocidos, y además tiene la importancia de que nació en la quinta provincia y después se fue a vivir a Terranay. Llámase Luis González Tosar y quiero saludarlo desde acá de Buenos Aires. ¿Cómo te va, Luis? ¿Cómo andas? Pois encantado e emocionado de falar contigo, Daniel, que coñecémonos hai moitísimo tempo, hai décadas. É un placer e é unha inmensa alegría pois colaborar co teu programa e renovar de alguma maneira a través das ondas pois a miña querencia argentina, porque eu nacín efectivamente, como diste, en Buenos Aires no ano 1952, un 25 de agosto, e nun dos 100 barrios porteños, no barrio de Palermo, non Palermo chico, Palermo que agora se chama Palermo Viejo, pero daquela chamábase simplemente Palermo, e nacín nunha rúa que prácticamente é unha cortada, como se chamaba daquela, non sei agora se un pasaje, un pasaje, que é o pasaje Virasoro, que está entre Charcas, por un lado, Charcas, e a outra non me acordo, a outra rúa que cruza. Pois aí foi onde nacín, naqueles anos 50, a principio dos anos 50, nun momento en que aínda os galegos chegaban masivamente a Buenos Aires. Bueno, ese foi o meu a miña primeira ollada ao mundo foi precisamente desde Palermo, desde un barrio ben porteño, e nun momento en que todo era moitísimo máis difícil que hoxe, claro, e rodeado evidentemente de rapaces. Ali foi onde medrei, onde fun á escola primaria, primeiro a escola Manuela Pedraza, que cursei os primeiros anos de primaria, e despois trasladeime a Escola Nacional Blas Pareda, que foi o que lle puxo a letra ao himno ao himno da República, ao himno argentino, non? O maestro Blas Pareda foi un músico que lle puxo a música ao himno, e hai pouco tempo, hai 4 ou 5 anos, regresei ali. Xa non existe a escola Blas Pareda, pero si está o busto, o monumento de Blas Pareda, que eu saudaba todos os días cando izábamos a bandeira e cantábamos o himno en fila. Non sei agora se se sigue facendo ou non, pero daquela sí, cos nosos guardapolvos, cos nosos delantales blancos, e con un gran fervor que existía naqueles momentos. Eu era consciente
de que na miña casa falábase outra cousa cando viñan os meus tíos os fines de semana ou cando íbamos nós a visitalos. O que estaba aí era Galicia, pero unha Galicia que eu lóxicamente non coñecía, non tiña ningún tipo de vínculo, tiña vínculos, pero que non tiña era coñecementos, e que descubriría, claro, moitos anos despois, cando xa a pique de cumplir os 18 anos, embarquei, porque desde aquela eran os barcos aínda a finais dos anos 60, eran os últimos barcos de transporte de pasaxeiros, e retornei coa familia. No meu caso non foi retorno, foi descubrimento. O sea, eu fixen ao revés do que fixeron tantos centos de miles de paisanos nosos que foron para lá. Eu viñen para Galicia tamén en barco, e foi unha experiencia que conservo, e cada vez que son maior, acabo de cumplir 70 anos, e cantos máis anos teño, máis lembranzas e máis circunstancias e máis detalles e máis arxentino me sinto. Xa era un adolescente, xa che digo, con 18 anos, e aínda que eu creía daquela que tiña a Galicia na miña cabeza, pois non era verdade. O choque veu despois, non? ¿Cómo nace Luis González Tosar, escritor? Eu nací nesa casa de Virasoro, na que mayoritariamente
as familias que vivíamos ali, que éramos 4 ou 5 familias, cada unha tiña unha pieza, non? Unha única habitación, co baño compartido, compartíase o baño, compartíase a cociña tamén, aínda que daquela a situación era casi miserable, porque tiñamos que, os primeiros recordos que teño é miña nai cociñando con un calentador que se chamaba, que era un calentador que era de queroseno, sí. claro, e cociñando na pieza, na propia habitación onde dormíamos. Entonces, bueno, pois ese é o mundo no que eu nacín. Xa nos primeiros anos da escola primaria eu xa tiña unha vocación clara de ser escritor. Eu quería ser escritor, eu era un neno moi aficionado á lectura, moito, devoraba todos os libros que me caían, os poucos libros, non só os libros, devoraba tamén os cómics que se chaman agora, que eran revistas para os rapaces, non? Acórdome de Villiquen, eu era un lector ferviente da revista Villiquen, que despois, andado o tempo, descubrín que había desa revista, que era unha revista infantil, pois había colaboracións de grandes escritores argentinos, non? Que, claro, eu nin me imaginaba. E xa che digo, a medida que fun medrando, pois fun descubrindo a literatura, fun entusiasmando, fun lendo máis, e bueno, con 13, 14 anos eu xa escribía en castelán, lóxicamente, non? Non me atrevía a escribir en galego, nin a falar en galego tampouco, porque en galego falaban os meus pais, falaban os meus tíos, e tampouco falaban directamente comigo. A lingua familiar era o castellano, pero de castellano de Buenos Aires, non? Entonces, bueno, pois eses foron os meus principios, e acórdame que os primeiros poemas que escribín estaban inspirados por ese fervor que eu tiña pola terra dos meus pais, por Galicia, e entonces eu idealizaba, non? Eu idealizaba a Galicia como se fora pois un territorio absolutamente máxico, non? Eu dáballe unha categoría que estaba, xa che digo, estaba na miña cabeza, pero non estaba na realidade. A realidade descubrina despois e foi, claro, moi dura, foi moi difícil, porque xa empezando en que tiven que naqueles anos, por suposto, non había autonomía, nin había ninguna, eran anos moi difíciles, tiven que someterme, eu rematei na Escola Nacional Manuel Belgrano, rematei a primaria, non? A secundaria, xa estaba terminando, faltábame un ano. Entonces, despois, claro, as primeiras dificultades que tuve aquí foi para convalidar os estudios, entonces retraseime, tuve que superar ese escollo, esa dificultade, porque, claro, os plans de estudio e todo era completamente distinto, entonces tardaban moito en vir as convalidacións, entonces anotáronme no que aquí era o cuarto curso de bachillerato,
pero eu estaba perdido, eu era o emigrante perdido aquí, claro, na propia terra, non? Eu era o que non sabía nada de latín, nin sabía nada de moitas materias que había aquí, e entonces tuve que adaptarme a eso costoume moitísimo traballo. Pero a imaginación sempre estaba aí, Eu, despois, cando cheguei a Galicia, o que escribía daquel tempo, que seguín escribindo, era outro mundo, era o mundo que deixara. O sea, eu rememoraba pois os gauchos, rememoraba moi influenciado pola literatura gauchesca. Eu xa lera, obviamente, Martín Fierro e Los mellizos de la Flor e unha serie de Echevarría, unha serie de autores da literatura que máis me interesaba, que era a literatura gauchesca. E entonces, unha das primeiras intervencións que tiven aquí xa en Vigo, xa cursando, rematando a secundaria, o bachillerato, impulsado por meu profesor de literatura española, porque daquela non había literatura galega, nin moito menos, non? Que é un gran profesor, un gran escritor e un gran amigo, Xosé Luis Méndez Ferrín, que tiven a sorte de telo como profesor, pois foi arredor do Martín Fierro, non? Eu fixen un traballo, expúxeno ali diante dos compañeiros na clase, e entonces pois sentín xa o toque da outra nostalgia, que era a nostalgia que deixara e que non puden recuperar hasta 20 e pico anos despois, cando te coñecín a ti, que regresei, que tiven a sorte de regresar a cidade na que nacera, a Buenos Aires. Por lo tanto, ese continuo pois as vivencias esas continuas foronse mesturando, non? Foronse como alternando unhas con outras. Eu creo que dai foi de onde naceu o escritor que eu intentei ser e que son neste momento. Dai é onde hai que buscar as miñas raíces, as miñas fontes, non? Que son cando estaba lá Galicia e cando estaba acá, pois Buenos Aires. Hai un libro que foi o primeiro, por lo menos, que eu vexo aquí, que é A Caneiro Cheo, do ano 1986. Ese foi a túa primeira edición? Esa foi a miña primeira edición, sí. Eu tardei moito en publicar. Eu tiña bastante material escrito de poesía e de prosa tamén, sobre todo narrativa breve, non? Contos, relatos, e hasta que chegou o ano 76, que eu xa estaba na universidade. Nese momento eu xa era alumno de terceiro da Universidade de Santiago, do que se chamaba daquela, a carreira era Filosofía e Letras, non? Bueno, pois entonces aí foi cando tiven a oportunidade de contactar coa xente da editorial Galaxia, fundamentalmente con Ramón Piñeiro, que vivía en Santiago, e a quen fun a visitar. Entonces preguntoume que facía, tal, entonces pediume que lle levara, que seleccionara unha serie de poemas
que me publicaban un libro, e así foi como naceu A Caneiro Cheo, que foi efectivamente o meu primeiro libro, onde hai moito material, moita memoria, indudablemente, de Buenos Aires, non? É un libro escrito en galego, lóxicamente, eu xa daquela dominaba o galego, xa estou falando, eu cheguei no 69, así que isto xa eran 15 anos prácticamente que eu levaba aquí, e xa, efectivamente, xa desenvolvíame perfectamente en galego, e a partir dese libro todos os meus libros foron en galego, e siguen sendo. Eu son neso un escritor monolingüe. Eu creo que en galego pode un expresarse, e isto creo que é importante, non? Eu descubrino por mí mesmo, non foi por ideoloxía, nin por que me inculcaran nada. Eu mesmo descubrín que a lingua galega, o idioma propio de Galicia, que era perfectamente válido para expresar calquera tipo de sentimento. E a verdade é que me sentín moito máis cómodo escribindo en galego que en castelán, que era a miña lingua natural, a lingua que mamei, claro, porque eu non mamara o galego. Eu fun evolucionando no galego a medida que transcurría o tempo que vivía en Galicia. Ese foi o meu primeiro libro. Eu creo que estou orgulloso e moi satisfeito de ter elexido ese camiño, porque eu podía perfectamente, non é por arrogancia, sino que normal, eu podía escribir en castelán, non? Podía escribir en castellano, e non o fixen, o sea, traducín fixen tamén moito traballo de traducción en todo este tempo, traducín a autores doutras literaturas, sobre todo da literatura inglesa, non? Que me interesou moito. Eu despois fixen filoloxía inglesa, non rematei filoloxía inglesa e paseime a filoloxía románica, non? Hispánicas, que se chamaba daquela, e despois xa dando clase de castellano, de lingua e literatura castellana, pois xa sendo profesor, pois fixen os estudios de filoloxía galega e portugués, co primeiro catedrático que houbo de galego na Universidade de Santiago, don Ricardo Carballo Calero. Eu fui alumno de don Ricardo Carballo Calero, e entonces xa perfeccionei o galego, e bueno, pois así foi, e xa me dediquei exclusivamente ao galego, non? E así foi en parte a miña traxectoria, claro. Creo que hai un libro que pareceme a min, non? Un pouco máis emblemático do teu parte, que é Madeira do meu canto, non? Do ano 90. Sí, ese é un Juan Noventa. O libro que máis te representa, non? Para min. Non é unha maneira de ver. Sí. Tes toda a razón. Eu creo que se eu tivera que escoller un libro para enseñarme, para mostrarme ao mundo, sería Madeira do meu canto. Sí, porque o título é un símbolo, non? A madeira como un elemento vegetal, que é o que constitúe a verdadeira voz do escritor, non? Cantar a través do que dá, da calor e da sensación de acubillo, de protección que dá a madeira. Eu, desde logo, non podía
non podía ser en ningún momento, nin hoxe mesmo, un cantor da pedra, nin da auga, entendes? Porque eu nacín moi urbano. A miña primeira andadura foi urbana completamente. E entonces a madeira eu creo que é o elemento que máis, aínda hoxe, que máis me conmove, non? A min as árbores para min as árbores son elementos fundamentais, non? E xa sabemos agora que o que está pasando no mundo precisamente pola deforestación criminal, é unha deforestación criminal que se está facendo, e estamos acabando nós mesmos co planeta, non? Eu sempre amei as árbores. Creo que, mira, acaba de ocurrírseme, e eu estou, é a primeira vez que o digo, é a primeira vez que o expreso. Eu nacín a 4 cuadras do Xardín Botánico. Claro. E de neno, claro, de moi neno, o encargado desa casa de Virasor, despois mudámonos, sempre en Palermo. A miña familia viviu sempre en Palermo. Pois o encargado era un señor, un galego, claro, veciño de meu pai, un home que xa estaba xubilado, moi paciente, non? Entonces, levábanos a todos os rapaces da casa, algúns eran netos del, pero outros non éramos nada, éramos das outras familias que vivíamos ali. E levábanos sempre, sobre todo pola mañá, hasta que fomos hasta que tiñamos xa a obligación na escola, e despois variou para as tardes, sempre a pasear polo botánico. El era un home que fora labrego, claro, despois traballou nunha fundición en Buenos Aires, estaba xubilado, e entonces era o encargado de levar a toda a rapazada, pero éramos como 7 ou 8, non vais pensar que éramos 2 ou 3, non, a veces éramos casi 8 ou 9 entre rapazas e rapaces, só dunha casa, e máis ou menos todos da mesma idade, non? Entón eu creo que aí foi onde naceu a miña querencia polas árbores no bosque de Palermo e fundamentalmente no Xardín Botánico. Tamén íbamos ao zoológico. Esa circunstancia de ter tan preto da casa o Xardín Botánico, pois influiume durante foi unha marca que me quedou para toda a vida, porque a maioría dos meus veciños, dos meus amiguiños, dos que iban co señor Constantino, que era como se chamaba, eles querían ir sempre ao zoolóxico, a ver os animais, os leóns, os elefantes, tal. Daquela era un zoolóxico moito máis, digamos, mellor organizado que o que vin despois, non? Cando regresei a Buenos Aires. Pero daquela estaba ben. Era a tendencia que tiñan todos os rapaces. Pois eu, ao contrario, non? Eu prefería o botánico. Entusiasmábame lendo os carteliños cos nomes científicos das árbores, non? E descubrindo esa cousa tan conmovedora para min, que era a botánica. E máis, eu despois sempre quixen, a vocación que tiña inicial era as ciencias naturais. Cando estudiaba aquí, xa despois en Galicia, claro, pois eu quería facer ciencias naturais, non? Eu quería ser botánico.
E despois torceronse as cousas e acabei sendo filólogo, non? Pero as palabras están tamén moi guiadas pola natureza, neste caso polas árbores. As árbores de Buenos Aires sempre estuveron dentro de min, non? Os jacarandás, os inmensos ombús da Recoleta, despois o que eu descubrín xa no campo, non? Bueno, en excursións que facíamos a Tandil, acórdome perfectamente, descubrías as árbores da Pampa que quedaron aí, bueno, gravadas para sempre, ainda hoxe. Eu agora presido unha fundación que creei eu que se chama a Insua dos Poetas, que é onde colocamos a autores da literatura galega, non? Nun marco de monte galego, non? Con moitos carballos, con castilleiros, con cerdeiras, con árbores autóctonas, e eu quixen que aí estuvera un ombú. Entonces conseguín un ombú que non foi nada fácil, puxeno ali como un dos símbolos, como se fora unha escultura, non? Porque as árbores tamén son esculturas, son arte, son vida, son o pulmón do globo terráqueo, non? Sí. Ademais, perdona que te interrumpa, ademais o ombú ven a representar tamén un pouco a nosa quinta provincia galega, non? Por suposto, claro, por suposto. Sí, aínda que non é a árbore nacional, pois hai diga flor nacional, pero si é o símbolo, claro, por suposto que sentímonos moi representados polo ombú. E hai un ombú, hai varios ombús, eu recopilei toda esa información. En Galicia non hai moitos, non? Pero hai por lo menos 6 ou 7 ombús, e un deles está na horta da casa de Rosalía de Castro en Padrón. Foi plantado ali por unha delegación de representantes do Centro Galego, sería, supoño, daquela, do Centro Galego de Buenos Aires, autoridades que trouxeron un ombú e que plantaron aí, e agora está inmenso. É un ombú que pasa por enriba da casa, que medrou, e eu sempre que vou ali, sempre que podo, doulle unha aperta, doulle un abrazo enorme. Xa non o podo abrazar todo porque ten un tronco grande, non? Pero sempre lle dou unha aperta a aquel ombú porque para min é pura enerxía e é pura presencia de Buenos Aires e da Argentina, non? E da Pampa, non? Xa che digo, eu sempre tive esa percepción a través da sal. Por eso lle puxen madeira do meu canto a ese libro, e por eso ese libro eu creo que o que máis me representa é ese libro, sí.
Bueno, xa vamos rematando esta entrevista. Eu quero te agradecer moitismo que me des a posibilidade de poder ter unha conversa contigo, máis nos momentos que pasaches que foron moi malos, e bueno, agora xa vais levantando un poquinho a cabeza, xa che vas recuperando, e eu agradezco a Deus que che dé a posibilidade de arranxar isto e seguir adiante, non? Porque máis que nunca necesitan de persoas que podan ter unha escritura como a que tes ti, entendes? Bueno, o agradecido son eu, Daniel, o agradecido son eu, porque a distancia grande, sabes? A pesar das tecnoloxías, a pesar de que hoxe estamos vivindo nun mundo globalizado, a distancia que hai entre Galicia e Buenos Aires e América en xeral, donde hai galegos, donde hai tantísimos, aínda houbo máis, pero aínda quedan os galegos de segunda xeración e de terceira, que para min é o futuro, é a esperanza, non? Pois, a pesar diso, estamos lonxe, claro, estamos lonxe, non son aqueles tempos das cartas que tardaban a veces meses, non? Agora hai unha comunicación máis fluida, pero, en todo caso, bueno, pois esa distancia para os que compartimos os dous mundos, pois faise dura, non? Faise dura e faise, bueno, pois vai medrando a medida que un ten máis idade, a medida que un vai cumplindo anos, pois os recordos, como che decía, están moi presentes, pero claro, están moi lonxe, non? Entonces é un proceso dun conflicto que eu tratei de volcar ese conflicto no que escribín. Estou agora con un libro que tamén toca ese tema, non? Porque penso que claro, non se pode concebir Galicia sin a emigración a América e moi concretamente a cidade de Buenos Aires, que é, como ti dixeches, a nosa quinta provincia, non? Entonces, claro, ese conflicto, que é un descoloque emocional e de todo tipo, pois a única maneira de solucionalo, ti solucionalo a través da música, non? A través da gaita e da túa arte exquisita, diría eu, na interpretación do instrumento que é o noso instrumento nacional, é o que nos identifica no mundo, inda que hai outras culturas e outros países que tamén teñen gaita, ti deso sabes moito máis que a min, pero onde hai unha gaita está Galicia e está o sentimento galego, non? Pero onde hai un gaiteiro, non? Pero na literatura, no manexo das palabras e das imaxes e das metáforas, chegar a outras persoas que son os lectores, claro, porque un escribe, pero o que un escribe despois non pasa a ser máis que o autor deso que se escribe. Despois a interpretación correspóndeselle aos lectores, non? Aos que leen o que un escribe. Pois a literatura tamén ten que, no meu caso, ten que estar en función desa vida que nos tocou, desa distancia tan impresionante, dese compartir o mundo da Galicia rural, que era evidentemente, había moi poucos
houve moi poucos emigrantes que eran de cidade, non? Bueno, houve algúns, non? Pero a maioría eran todos labregos, era xente de campo, xente moi en contacto coa terra, que foi trasplantada a outro mundo urbano, a unha cidade como era Buenos Aires nos anos 20, nos anos 30, ata os 70, diría eu, pois unha cidade europea, totalmente avanzada, con unha altura e unha calidade cultural inmensa, un crisol de moitas culturas, as que nós, como galegos, aportamos unha boa dosis, unha boa cantidade de elementos que constitúen a nacionalidade argentina, que é a miña e a túa, porque eu nunca renunciei, nin penso renunciar nunca a miña nacionalidade argentina. Eu son galego, son escritor galego, son escritor en lingua galega, pero eu tamén son un argentino produto desa época, unha época que xa está na historia, pero que a min me tocou vivila, enfrentarme a ela, sufrila, en algúns casos, noutros disfrutar, porque tampouco todo foi sufrimento. Tamén hai alegrías e ledicias e cousas que non tiñan os que estaban aquí en Galicia, non? E tiñamos nós en Buenos Aires. Entonces, eu creo que ese é o gran milagre da nosa participación e da nosa aportación á cidade de Buenos Aires en concreto, ao Río da Plata todo, e á República Argentina. E iso sigue sendo maravilloso. Así é, Luis. De parte do meu centro, que é o ABC do partido de Corcubión, do noso presidente, don Carlos Ameixeira, un gran amigo, que che manda unha aperta moi grande, que quere un gran amigo. Díxome, cando falara contigo, díxome, dile a Luis que a nosa casa está aberta para o que el quera. Así que sabes moi ben que o Corcubión está para ti, para o que necesites. Seino e constame, sí. Gustaríame terminar esta entrevista con algún poema teu. Bueno, agora non teño aquí, pero é mellor que eu prefería que o dixeras ti, porque eu non son un gran recitador, pero bueno, en todo caso podo aquí teño aquí un libro precisamente do meu primeiro libro, que agora acabo de reeditar, por eso o teño aquí. De Acaneiro Cheo. De Acaneiro Cheo, sí. Un poema que se chama Nocturno, o anoitecida, non? O empardecer, o cando se xuntan, cando esmorece o sol, non? Escóndese e acábase a luz e ven a noite, non? As tebras. E di así: ante as veigas, pinares, robredais, vellos montes e doces pradeiras, ante os toxos, as flores e as pedras, un regato rebule na beira da aldea. Alá embaixo, os salgueiros do muiño choran e ximen, choran sen vaguas, e asubiando quediño, devagar, o vento pousa as follas nas augas do río. Xa non aturuxan os mozos, no val morre o día, e de lonxe chegan as melodías do alalá, a nosa esencia, a nosa alma. Acolá, nos palleiros ouvean os cans, ao pé do pote sentados no chan, contos tristes de veigas, de trasnos, mozos e mozas
arredor do lar, tamén os vellos, e a acampada igrexa inunda os campos, chamando sempre. Este poema dedícolle a todos os ointes e a todos os socios e a toda a xente do ABC do partido de Corcubión, que son unha parte fundamental da Galicia do Alenmar, da Galicia ideal que soñou Castelao e que el viviu tamén aí, e que pois é a miña Galicia, esa é a miña Galicia, e seguirá sendo mentras teña vida. Así es. Gracias, Luis. Moitas gracias a vos, a todos vos, e moi especialmente a ti, que somos amigos desde hai décadas, e con ganas de darche unha aperta aí en Buenos Aires ou aquí en Galicia. Xa o faremos. Mándoche unha aperta grande tamén. Hasta a próxima. Outra para ti, e hasta a próxima. Boas noites, chao. Hasta logo, hasta logo. Enfermedades extranaturales. Los aires, parte 2. En el caso de otros aires, referiremos el tratamiento al que se someten todos los aquejados del aire de encrucijada, el cual es, generalmente, el responsable de que los niños tarden en andar,
Para poner remedio a esta situación, se atan las piernas del niño con una cuerda o lazo y se le lleva a las 12 de la noche, en otros lugares a las 12 del día, a una encrucijada en la que converjan 3 o 4 caminos. Allí se espera el paso de la primera persona, del primer hombre o de la primer desconocido. La costumbre venía según de las zonas. Cuando se produce la llegada, se le pide que, con unas tijeras, cuchillos o macheta que se llevaran desde el hogar, corte las ligaduras que atan los pies de la criatura, al tiempo que se recita una fórmula por la cual se pide que la persona que llega desenquerquelle, libere al aquejado. El recién llegado acepta y, por un proceso mágico de asimilación, el niño echa a andar. En otras ocasiones se trata de 3 mujeres de nombre María las que intervienen en el proceso de curación utilizando una jofaina con agua y laurel que se pone al fuego y que posteriormente se abandona en la encrucijada. El escultor José Gabriel Eiroa, del año 1892-1935, protagonizó una de estas ceremonias en Compostela, en la encrucijada formada por las calles Algalia de Arriba y Arrodas. La adquisición del aire del difunto se produce en general por la asistencia de un velatorio de una mujer embarazada o por haberse situado la futura madre en un lugar que mirase hacia donde el sol se pone. Para la curación de este tipo de aires resulta remedio eficaz, entre otros, recoger una rama de laurel y prenderle fuego. Es preciso señalar que esta planta debió recogerse en el atrio de una iglesia o un lugar por el que hubiese discurrido el viático. Cuando comienza a despedir humo, se la pasa la rama sobre el niño, pidiéndole al laurel que prive de la dolencia al enfermo. Resulta igualmente eficaz conducir al niño por la noche en un cementerio y rogar al muerto de que se sospecha la responsabilidad del aire, la retirada de éste. En otras zonas dan 3 vueltas en torno a la sepultura a tiempo que se realiza una promesa dirigida al difunto. A continuación, se desnuda el chiquillo delante de la entrada principal de la iglesia, realizando sobre su cuerpo 3 veces la señal de la cruz, cambiando a continuación su ropa por otra limpia. Esta ropa se dejará en un lugar en el que no sea posible, en el caso que fuese encontrada, reconocer su procedencia. La vuelta al hogar debe efectuarse por un camino diferente al de ida, ya que en la vivienda se le saca al niño la ropa limpia, que se ahumará a lo largo de 24 horas. Al cabo de ese tiempo, se vierte sobre ella agua bendita y, cuando se cumpla la promesa realizada al muerto, se guardará definitivamente tras lavarla, conservándola como un objeto santificado. Como remedio contra los aires causados por personas vivas, los procesos de curación son semejantes, con ritos que involucran constantemente la presencia de números 3. Un caso concreto lo constituye la enfermedad conocida por el nombre de abantullo. Se trata de uno de los innumerables males de aire que se pueden adquirir, considerándose que la causa se encuentra en una mujer que se halle menstruando. La creencia de que la sangre menstrual es fuente de impurezas es recurrente
en infinidad de culturas, entre las que podríamos citar casos de pueblos australianos, africanos, norteamericanos o, entre otros, los alemanes y los griegos. Ya Pilinio advertía que el sexo femenino podía, en esos días, solo por el contacto, transformar el vino en vinagre, infestar los campos de parásitos o empañar los espejos. Esta capacidad, que podríamos llamar receptora de los espejos, se exterioriza en la costumbre existente en la Galicia rural, puesto que de manifiesto en el momento en el que se produce una muerte, los espejos se cubren inmediatamente, al mismo tiempo que se abren las ventanas para facilitar la salida del espíritu del muerto y, de esta manera, evitar que penetre en el cuerpo de ningún vivo que se halle presente, o que cause asombramiento, consunción, alucinación. Se considera también que en la casa en la que se produjo el fallecimiento no debe encontrarse ningún niño durmiendo cuando el difunto sea conducido al cementerio, pues la vida de la criatura se pondría en peligro. Por la doctrina tradicional del judaísmo, las actividades en las que se involucra la sangre de la mujer conducen a la impureza. En la Biblia se afirma tajantemente: la mujer que tenga la menstruación será aislada durante 7 días y alejaréis a los hijos de Israel de su impureza para que no muera por culpa de ella. Incluso hoy, entre nosotros, en ciertos contextos sociales y en edades avanzadas, no es infrecuente asignar a las mujeres durante el periodo menstrual la capacidad de cortar algunas salsas y dificultar actividades culinarias. La sangre femenina posee, además, ciertas capacidades de atracción. Así, los hombres infieles o simplemente los deseados pueden llegar a ser atraídos, vertiendo gotas de sangre en el vino que se disponen a beber. Es necesario administrar la dosis con suma cautela, ya que un exceso puede producir un estado de alienación definitiva. Finalmente, es preciso señalar que las verrugas se hacen desaparecer poniendo sobre ellas una gota de sangre procedente de una joven virgen, siempre y cuando ésta desconozca la acción. Hasta aquí hemos hablado sobre los males de aire y para la próxima vamos a hablar sobre el mal de ojo. Así que seguiremos con las enfermedades extranaturales. Y hasta aquí un programa más de Radio ABC. Pedimos disculpas, nos pasamos un poquito hoy, pero teníamos mucho material que meter y valió la pena, Así que les mando un beso grande y, si Dios quiere, hasta la semana que viene. ABC, órgano de difusión de la Asociación Benéfica y Cultural del Partido de Corcubión. Idea y producción, Daniel Alejandro Pasos. Producción general, ABC del Partido de Corcubión. Buenos Aires, Argentina.